Es muy difícil, ¿no?, valorar hoy la jornada de hoy, tanto para nosotros, pero sobre todo para la Arosa. Antes de hacer ninguna valoración, me gustaría mandar un mensaje de ánimo a, bueno, toda esa afición que hoy crea un ambiente espectacular aquí, mucho ánimo también para el club, para el cuerpo técnico y para los futbolistas de la Arosa, que lo buscaron hasta el último suspiro. Y bueno, creo que el fútbol al final fue cruel con ellos, ¿no?, sobre todo con ese penalti. Bueno, un partido creo que de poder a poder. No el primer tiempo estuvimos relativamente cómodos, sabiendo que, bueno, un partido largo nos podía venir bien. Encontramos el gol en una acción a balón parado. Intentamos, pues, manejar el tiempo del partido, sabiendo un poco las necesidades y las prisas de la Arosa, que en el segundo tiempo, como no podía ser de otra manera, creo que, bueno, empujó mucho, apretó, tuvo mucho centro lateral, muchas situaciones de peligro, empató, estuvo cerca de ganar. Pero bueno, ya aquí ya jugaban muchos factores, resultados de otros campos para todos, bueno, complicada, una jornada de fútbol complicada. Bueno, vosotros también el resultado más inútil de toda la liga, ¿no? Sí, bueno, estábamos a un gol y a que el Pontevedra hiciera un gol, pendientes de que si el Pontevedra lo hacía, bueno, pues nosotros con un Arosa muy volcado podíamos encontrar una contra y hacer gol hasta el último momento, no sabes qué puede pasar y bueno, lo intentas hasta el final. Víase no banco do Bergantiños, lóxicamente, durante todo o partido, que pendentes de outros campos. É lóxico, ti como viches eses diferentes momentos do partido? Primeiro empatando co Coruxo, despois case sen opcións vos, porque é verdade que Palencia e Pontevedra valieres o empate. Non sei se algún xogador do Arousa ou algunha persoa do corpo técnico do Arousa pediu algunha cousiña ao Bergantiños. Contanos un poquiño como viviches eso. No, mira, eu solo me enterei dos resultados no descanso. Hasta o descanso non sabía nada, sabía que o Coruxo estaba empatado, e o Pontevedra tamén. No segundo tempo sí que xa fun preguntando, xa vin que o Coruxo tiña o partido prácticamente feito, bueno, esperando un gol do Pontevedra e nós non encaixar, non? Polo que me dis do corpo técnico do Arousa, en ningún momento se dirigiron a nós para nada, non? Desde a grada sí que nos dicían que o Coruxo ganaba, pero bueno, estabas aí a un gol, se o Pontevedra fai un gol e ti fas un gol, pois pode esto hasta o final non se sabía o que podía pasar, pero o corpo técnico non se dirixiu a nós para nada, competiron hasta o final e, bueno, este é o fútbol. A pesar de non entrar no playoff, unha temporada espléndida para vos. Sí, ahora estamos todos un pouco así, non vou a dicir tocados, nin moito menos, pero bueno, tuvemos aí opcións durante o partido de estar dentro, estábamos dentro, aquí nos conocemos todos, os futbolistas tamén se conocen entre eles, teño futbolistas que adestrei no Arousa, e a verdade é que casi te impón máis o que están vivindo eles que o propio resultado noso, que para nós é espectacular a tempada, somos sextos, eso hai que poñelo en valor, así yo acabo de dicir eu ao grupo, pero a verdade é que estamos todos un pouco impactados porque non é bonito vivir o que vivimos hoxe nuns compañeiros que además, repito, nos conocemos todos. Pola atmósfera que se creou hoxe, un día como hoxe aquí, entendo que, bueno, que o Arosa merece estar nesta categoría, non? Un plazo pequeno. No, me creo que merece estar en esta categoría de largo, de ser un equipo poderoso desta categoría. Si é capaz de arrastrar a esta afición e a esta masa social co peso e a historia que ten o clube, non? É unha pena que caiga a terceira red porque, bueno, todos somos conscientes do que é o Arousa, do que significa dentro do fútbol galego, a mí tamén me dá pena pola parte que me toca. Perfecto. Ok. Moi ben.